moi boas. Hoxe estamos en Santiago. Imos participar no noveno Corresán nocturno á Cidade Vella, carreira de 5,5 km, onde percorreremos o Casco Vello e unha parte da Alameda. O obxectivo non sei moi ben cal será, veremos a ver como quedamos para a clasificación do circuito. Xa queda media hora, vamos a quentar e para a saída. Tina Fernández, a doble ganadora aquí en la San Silvestre. Rosario de Monterrey. Ainhoa Gontán. A gañadora San Silvestre da Santiago, que levanta os brazos aquí na Corresán nocturna. Enorme, Tina. Pois ata aquí o que foi a nocturna Cidade Vella. En canto ao resultado, que veio de 40 e 12º da categoría, con un tempo de 20,34 segundos. Non me atopei moi cómodo durante a carreira e ia coa sensación de que estaba indo a tope, pero os ritmos non acababan de sair. En canto a organización, máis ou menos. O positivo, a localización, xa que percorrer as rúas do Casco Vello de noite é unha pasada, a gran cantidade de xente que nos estaba animando na zona vella e que as duchas estaban relativamente preto. O negativo
pois a recollida de dorsais había que ir a un centro comercial e dixeron que non os iban dar na zona de saída e finalmente si que deron algún. Había un obstáculo antes de cruzar a Alameda que non estaba sinalizado e era perigoso. De feito, eu escoitei que houve xente que tropezou e caeu nese punto. Non había servizo de gardarroupas, que para o mes que estamos, e sendo nocturna, ter onde deixar a roupa para abrigarse ao rematar a proba non viña nada mal. O avitollamento ao final foi escaso, non polo que deron, que foi auga e froita, senón porque non chegou para todos os corredores e creo que só a metade dos participantes recibiron o avitollamento. O agasallo foi esta camiseta técnica, e como vedes é negra. Non estou moi a favor desta cor para sair a correr, xa que a idea é facernos ver cando imos pola estrada, que despois ven tráfico e con sorte só nos manda poñer o chaleco, e se non tes sorte, pois multa. Resumindo, son erros que teñen fácil solución, pero cando se dan todos na mesma proba non acabas con boas sensacións e non che deixan disfrutar da proba como se merece. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.